o que creou, non se lle deu importancia no seu tempo, hoxe en día sí que está absolutamente recoñecido a labor da súa banda. Unha banda que viaxou por dos festivais máis importantes do panorama celta, o Festival de Lorient, o paseo por Nueva York, o desfile máis importantes de Estados Unidos, ou de toda a América, e ata hoxe. Hoxe en día dirixea o noso compañeiro Rodrigo, e veñen hoxe, non toda a banda, porque non cabería toda a banda aquí, unha pequena representación, e xa el nos presentará as pezas que van a tocar. E que dicir, isto xa a apreciación persoal, como unha banda nun pobo tan pequeno, despois de 50 anos, sigue sendo unha das bandas máis importantes de Galicia. Hai tres factores inaludibles que teñen que ter para que esa cosa funcione. Unha, o propio pobo que ten arraizada a banda con unha importancia grandísima. Entón, ese apoio do propio pobo que o máis importante como os cativos. Antiguamente nos povos ou xogabas o fútbol ou tocaba a gaita. Hoxe en día xa eso difuminouse porque hai máis deportes, hai máis actividades. Sin embargo, nun pobo tan pequeno como a Ortigueira siguen mantendo a importancia da banda e tendo moita xente colaborando. A importancia do seu director, todo ese material, sin uns bons directores, non funcionou. Esta banda, en concreto, tivo a sorte de ter sempre moi bons directores. E despois o apoio institucional, non cabe dúda. Pero bueno, con todo isto, xa non vos enrollo máis, xa con todos vos, a banda de Santa Marta de Ortigueira. Bueno, pois somos unha pequena representación da Escola de Gaitas de Ortigueira, como dixo Marcos, moitísimas grazas por convidarnos, encantados de estar aquí nesta homenaxe a Tonecho, que tamén fixo parte das gaitas que usábamos na Escola de Gaitas e que algunhas ainda se siguen usando. Fomos cambiando algunhas cousiñas, pero algunhas ainda quedan. Tamén gracias a Marcos por prestarnos a gaita, que quedaron en Ortigueira. E nada, vamos comezar coa Marcha do Porto, unha composición feita por un compañeiro noso de Espasante, e vamos a agardamos que vos guste.
Continuamos agora cun arranxo que fixemos para un dos nosos concertos do festival, cun tema de Mago de Oz, que se chama Marcha das Meigas, empatado coa segunda parte do Son do Ar. Agardamos disfrutar.
María Muñeira Pasodoble titulado Terras do Ortegal, composta polo noso director Rodrigo López.
con Cantarrula e Xota do Vals, Xota para o meu irmán, perdón, un vals tradicional e unha xota de carne.
continuamos coa Muñeira de Lagares, un tema que leva moitos anos no repertorio da Escola de Gaitas, de Enrique Otero. Continuamos con un tema de José Represas, María Manuela.
bueno, xa para rematar a nosa actuación, vamos rematar coa Muñeira do Lariño, de José Fresedo, outro tema que leva tamén moitos anos no noso grupo. O noso arranxo particular, por suposto. Isto, non? Vale. Mira, o Teo Ferrolán durante moitos anos estivo así. Tivo os seus arquivos e máis cousas secuestrados, decimos nosotros, produto desa política de ir facendo, non?
ir facendo. Entón, o ir facendo levou que os certámenes de Constantino Mellón que se facían aquí quedaron non solamente en stand-by, sino que tamén xeraron un déficit moi importante, no? na institución. No? E durante moitos anos, tamén agora, no? Tiramos fundamentalmente de amigos, no? Amigos que son os que colaboran, axudan e demais. No? Bueno, dentro dese proceso de recuperación atopamos algunhas cousas que non sabíamos que estaban, no? Porque habían haber desaparecido. No? Entón, hoxe vamos a facerlle entrega de unha figura de Constantino Mellón, de cerámica de Sargadelos, e o primer disco de vinilo, que está, un vinilo do primer concerto de Constantino Mellón. E a Pablo, o mesmo. Historia viva, É unha figura de eso. un placer inmenso contribuir a vosa cultura que facedes aquí. Inmenso, un placer inmenso. Gracias a vos por poder estar aquí e que seamos os primeiros 50. Eso es. Bueno, agora, como dixen antes, tedes aí uns petiscos, beber moito porque as bebidas se pagan e o resto non. As bebidas non. Vale, moitas grazas. Moitas grazas. Gracias.